A investigación que culminou coa detención de 8 persoas en Ribeira iniciábase no mes de outubro, cando diversas entidades bancarias da zona deron aviso da presenza de billetes de dólares estadounidenses falsificados. Tras a identificación do principal responsable e cabecilla da banda, os axentes localizaron outras dúas persoas que introducían os billetes falsos a través do cambio de divisas, que ingresaban directamente en contas das que eran titulares. A policía iniciou entón un seguimento dos investigados, constatando as súas rutinas, lugares de residencia e a posible relación con delitos de tráfico de drogas e roubos con forza. Finalmente, os axentes conseguiron identificar e deter a un total de 8 persoas que introducían a moeda falsa proporcionada por outro cidadán español que actualmente se atopa encarcerado en Suecia. Ademais dos arrestos, a policía procedeu á incautación de algo máis de 87.000 dólares falsos. Trátase de falsificacións de moi boa calidade e difíciles de detectar. Con esta operación, a policía dá por desartellada unha das organizacións criminais máis activas neste tipo de delitos.